Obviamente é o castelán, e por eso quiero saludar especialmente a todo el colectivo que non es gallego, también ao galego vamos a saludar agora e esperar que non padezcan mucho durante todas as presentaciones en gallego. Algo se entenderá porque la música es universal y porque todos los gallegos que han viajado aquí a lo largo de la historia llegaban también, la mayoría pues, con dificultades en el castellano y se han integrado perfectamente y han conseguido hacer sus vidas y a su mismo tiempo hacer que nuestro país allá pues, seguís avanzando. Moitos dos avances que o noso país recibiu da colectividade galega no exterior. O noso país construíse coa sabiduría, coa arte, coas letras, tamén coa política, cos momentos políticos que había desde o exilio. E a todos eles debemos que hoxe estemos aquí cunha cultura tan rica, cunha música tan rica, cun idioma tan rico, e como non, un saúdo no corazón a todos os galegos presentes na sala. Son Roy Casal coa nosa banda, e un honor estar aquí. Empezamos 135 anos da fundación deste centro. Un honor para nós, sentímonos como na casa desde o primeiro momento. Entendemos que é a mesma actitude coa que os galegos que estaban aquí recibían os que chegaban e agora se entende por que ficaron aquí tanto. Ese compañeirismo, esa sensación de irmandade transmítese en cada poro. De verdade, de corazón, moitísimas gracias. Vimos vos a traer un pouquinho da música que en Galicia agora mesmo se está facendo desde o noso punto de vista. Esperamos que sexa un soplo de aire fresco. Imos a pasar sobre todo unha noite feliz, divertida e incluso acabaremos bailando, sabedes, en el que agora nos parece que está moi longe, xa falaremos ao final. Boas noites, imos a pasar unha boa hora.